A aposta pola innovación e mellora constante do Grupo Cortizo fíxolles merecedores do selo de Galicia Calidade. A firma rianxeira dispón xa deste distintivo que outorga as máximas garantías aos produtos e servizos das empresas que ostentan. Cando nos fixemos a proposta para incorporarnos no selo, pensábamos que era algo que podía encaixar perfectamente dentro da nosa natureza, porque, levamos Galicia dentro da nosa terra, estamos aquí en Rianxo, fabricamos todo desde Rianxo para todos os mercados nos que traballamos. Pola parte da calidade, pois tamén é verdad que é algo que nos preocupa e que nos gusta tamén coidar para que os nosos produtos teñan unha garantía de tanto nos procesos de produción como nas materias primas escollidas. Entón, insisto, é unha honra, pero tamén unha responsabilidade de ahora en adiante continuar con esta liña e incluso mellorala para estar orgullosos e que Galicia Calidade tamén este orgulloso de Conservas Cortizo. A xerente de Galicia Calidade facía oficial esta mañá o recoñecemento coa entrega do distintivo nun acto celebrado na nave emprazada no polígono de Té. Estamos a falar dunha empresa que ten máis de 70 empregados cunha facturación dunhos 12 millóns de euros anuais, co cal para nós é fundamental, ademais, sobre todo, que as empresas conserveiras estén en Galicia Calidade certificadas coa importancia que teñen todas as materias primas e os produtos do mar. Coa incorporación de Cortizo xa son preto de 170 empresas as que se engloban baixo o selo Galicia Calidade, que recoñece non só o sector agroalimentario, senón tamén o industrial e turístico, entre outros.